Pois son Xosé Antonio Touriñán, e son cómico e actor e, sobre todo, payaso. Pois eu a lingua galego e Galicia, e a familia, a aldea, e o rural, é a lingua na que soño e na que imagino cousas. Teño que traducir a outras linguas cando quero traballar en outros lugares, pero é a miña lingua. Soa ben esta pregunta. É verdade que me gusta compartir cos meus e cos que teñen os mesmos xeitos e as mesmas cousas que a lingua que min, pero gustame tamén compartir con outra xente que a lingua de outro xeito tamén. Creo que non te entiendo. Creo que non te entiendo. Porque eu falo en galego, sabes, Siri? Siri sabe muchas cosas. Siri sabe muchas cosas. Claro, aparte de coñecer a protagonista, que é fantástica, é maravillosa, é unha pena de que sexamos un país tan pequeno, non? Seguramente, se fóramos máis grandes, xa non falo só de territorio, non? Máis grandes noutro sentido, pois esa nena non tería ese problema, porque seguramente habería unha Siri que lle falase en galego. Ser neno hoxe e falar en galego non é fácil. Quero dicir, eu, por exemplo, os da miña xeración, no meu pobo, na miña aldea, que vivo a 20 km da Coruña, a gran maioría falábamos todos galego aínda. Na clase dos meus fillos, que teñen 8 e 11 anos, son os únicos que falan en galego. A gran pena das novas xeracións é que non se usa no ámbito familiar, nin na vida do día a día non se usa o galego. E, sobre todo, o que boto moito en falta é o rollo de educación en galego para os rapaces, infantil, o que pasaba co Xabarín. Non podes ter un produto dese tipo nunha canle secundaria e como se fora, sabes, como se fora as barreduras, como se non importara. Esa xeración que lle tocou medrar co Xabarín, chegando a casa, collendo o bocadillo e irte plantar diante da tele, a ver Son Goku, ou a ver Shin-chan, ou a ver non sei que, creo que tiveron moitísima sorte. Era a maneira de meterche a música en galego, de que tamén a consumiras, porque senón non hai lugares onde consumila cando eres pequeno, non hai. E a Televisión de Galicia foi unha ferramenta fantástica para usalo, que é o que digo agora. Usalo, que é o máis importante, usar o idioma. Está moi guai que fagamos películas ou que poñamos vallas publicitarias en galego, que fagamos anuncios, pero o rollo é usalo na casa e cos amigos. O autoaudio este de o acento galego e tal, e leveme moitas gratas sorpresas con moita xente, ai, eres gallego, ou estando en Nova York, ou cando vas de viaxe por aí, que te escoitan falar coa familia, acercarse xente, pero sodes galegos, tal, pero teño un restaurante, vi de comer ali e tal, non sei que. Eso, para min, todo que sexa comer e beber, xa me alegra a vida. Eu a linguaría toda a vida, pois, a miña avó e a meu avó que xa non están, que son os meus referentes, os da casa, a miña nai, meu pai, a todos os que me criaron alinguándome tan ben, non? Pois os meus alinguadores favoritos da profesión, pois desde Miguel de Lira, Kiko Cadaval, a Carlos Blanco, aos profesores, aos mestres.